Bueno, bos días. Reanudamos as reunións ordinarias do Consello da Xunta tamén, despois do parón de agosto, e o primeiro que quero facer aparte de saudar a todos os profesionais dos medios de comunicación que nos siguen normalmente, felicitar a Susana Rodríguez Gacio, según me dixeron agora ao acabar o Consello da Xunta, flamante medalla de oro no triatlón dos Xogos Paralímpicos en París. Está o conselleiro de Presidencia estes días acompañando os deportistas galegos alí, por tanto, a través del, tamén a través desta oportunidade, felicitar, por suposto, a todos os deportistas galegos, a darlle ánimos a todos e especialmente a medalla de oro que se acaba de producir a Susana Rodríguez Gacio, medalla Castelao da Xunta de Galicia. Moitísimos parabéns por un éxito máis do que nos sentimos especialmente orgullosos. Empezamos cos asuntos ordenados do Consello da Xunta de Galicia. O primeiro é un nomeamento dunha dirección xeral, logo dun cese a petición propia. Estou falando do nomeamento de María José Echevarría Moreno como nova directora xeral de Calidade Ambiental e Sostenibilidade da Xunta de Galicia. Digo, despois da petición, do cese a petición propia de Ramón Martínez Boga, o cal lle agradecemos os seus servicios durante estes meses, o Consello da Xunta de Galicia nomeou a María José Echevarría Moreno, licenciada en Dereito pola Universidade de Santiago de Compostela, funcionaria de carreira do Corpo Superior de Administración Xeral, leva máis de 30 anos traballando na Administración Autonómica, foi entre 2002 e 2017 subdirectora xeral de Calidade Ambiental e de Coordinación, aparte de outros postos ocupados en outras consellerías, na Consellería de Agricultura, na Ordenación do Territorio, Presidencia e Cultura. Actualmente é directora territorial na Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude en Pontevedra. Pasando a outros asuntos, hoxe, e logo de obter o aval do Consello Consultivo de Galicia, o Consello aprobou interpoñer un recurso de inconstitucionalidade sobre a Lei Orgánica 1/2024 de Amnistía. Era un recurso xa anunciado, era necesario o dictamen do Consello Consultivo de Galicia. Este foi emitido e seguindo este dictamen e seguindo tamén as decisións da asesoría xurídica da Xunta de Galicia e tamén a xurisprudencia, por suposto, que recoñece o dereito das comunidades autónomas a interpoñer recursos de inconstitucionalidade non só para defender as competencias propias, senón tamén cando se considera, como é o caso, que é necesario restablecer a orde xurídica constitucional vulnerada por unha norma xurídica. Os motivos, por facerles un resumo, baséanse na consideración de que é a propia Constitución a que proíbe as singularidades, as normas singulares para unha cuestión concreta, os arranxos excepcionais. Creemos que se produce, o propio 9.1 da Carta Magna di que os cidadáns e os poderes públicos están suxeitos á Constitución e ao resto do ordenamento xurídico, por lo tanto, non pode haber un arranxo particular para unha situación concreta. Tamén, xa o decía o Consello do Poder Judicial, a consideración da arbitrariedade desta lei. Terceiro, absolutamente fundamental, que se quebra o principio da igualdade territorial, igualdade xurídica e igualdade económica. O cuarto motivo sería que se está vulnerando o principio da separación de poderes, se están, a través dunha lei, deixando sin efecto decisións firmes adoptadas polo Poder Judicial e, por último, un pouco como resumo de todos os demais, que se está tamén quebrando o principio de seguridade xurídica, dado que precisamente para resolver esa situación singular, o ámbito da lei é amplio e indeterminado para solucionar o que é un problema concreto, amplio e indeterminado a propósito, a sabiendas, e quebrando o principio de seguridade xurídica. Por lo tanto, o Consello da Xunta de Galicia dá luz verde, dá o visto bo para que se interpoña este recurso, insisto, despois destas consideracións, despois da proposta da Dirección Xeral de Asuntos Constitucionais e logo do dictamen favorable do Consello Consultivo de Galicia, e sempre dixemos que actuaríamos con toda a contundencia e con todas as consecuencias cando pensemos que normas ou decisións atentan contra os intereses de Galicia, como creemos que é este caso. Cambiando de consellería,
Consellería de Infraestructuras, acordos en materia de infraestructuras e de vivenda. O primeiro en materia de infraestructuras ten que ver coa aprobación xa para realizar a definitiva que restablezca a total normalidade na principal estrada de entrada ao Caurel, a Lugo 651. Saben, leva tempo pechada por un afundimento que se tivo lugar no seu momento nas galerías dunha mina. Dende o primeiro minuto traballamos e rapidamente se deu unha solución alternativa de mobilidade aos veciños da zona. 1 millón de euros costou esa solución e agora o que facemos é ir a pola solución definitiva. O se aprobamos destinar 5,2 millóns de euros á restitución da estrada autonómica Lugo 651, que, como digo, é a principal vía de entrada á zona do Caurel. O se aprobamos o proxecto, por suposto, sin afectar a rede Natura, complicado por moitas razóns a súa elaboración. Unha vez aprobado o proxecto, o primeiro é facer as expropiacións e inmediatamente licitar as obras. Antes de que remate o ano, a intención é licitar estas obras e o prazo de execución serían 12 meses. Insisto, solución definitiva, 5,2 millóns de euros que se engaden 1 millón xa para esa solución de mobilidade que case no primeiro momento tiveron os vecinos do Caurel. Outro acordo que decida a Consellería de Infraestructuras ten que ver cos responsabilidades en materia de vivenda e ten que ver tamén con ese obxectivo que coñecen de duplicar de 4.000 a 8.000 o parque de vivendas públicas nesta legislatura. Seguimos dando pasos que é necesario darlos canto antes polo plazo de execución despois destas vivendas para cumprir ese obxectivo e hoxe aprobamos licitar os contratos de redacción dos proxectos para executar 124 novas vivendas de promoción pública no barrio do Bertón, en Ferrol. A previsión é iniciar as obras no segundo semestre de 2025, unha vez que estén redactados os proxectos e adxudicadas as obras. Como decía, seguimos avanzando no cumprimento deste obxectivo. Nos últimos 6 meses, no principio desta legislatura, son máis dun millar os pisos, os inmobles protegidos que se puseron en marcha. Ou ben licitando os proxectos, ou ben xa adxudicando as obras, ou mesmo algunhas vivendas xa están en execución. Serían 178 en Ferrol, 112 na Coruña, 60 en Santiago, 204 en Lugo, 66 en Ourense, 178 en Pontevedra e 316 en Vigo. Isto só no que se refire ás grandes cidades, que é onde se concentra, como é lóxico, a maior demanda de vivenda protegida. Isto habería que engadir outras actuacións que estamos facendo noutras villas, pero só nas cidades estaríamos por enriba do millar de inmobles en diferentes fases de execución para cumprir ese objetivo a final de legislatura. Cambiando de consellería, un acordo que afecta a dúas consellerías, basicamente a Consellería de Política Social, pero tamén a Consellería de Cultura polas súas responsabilidades en materia de xuventude, que é o visto bo para facer as convocatorias e destinar aos diferentes destinatarios o 0,7% do IRPF que se recauda en Galicia e que os contribuintes decidan que vaya a este tipo de finalidades. Estamos falando basicamente de política social, protección de infancia, atención a maiores, apoio ás vítimas de violencia machista. A isto irían destinados 33 millóns de euros, que son 5,5 máis que na convocatoria do ano pasado, e despois habería a maiores, se decía que hai dúas consellerías afectadas, 1,5 millóns de euros para destinadas a entidades que traballan no eido da xuventude ou do voluntariado. Xa digo, hoxe, no Consello da Xunta de Galicia, aprobamos as convocatorias e agora, unha vez feitas estas convocatorias, despois se resolverá e se irán asignando os diferentes destinatarios. En total, xa digo, 33 millóns de euros destinado a actuacións de carácter social e 1,5 millóns de euros xuventude e voluntariado. Dentro dese 0,7%, bueno, aparte, lóxicamente, outros recursos da Xunta de Galicia, pero isto iría dentro do 0,7% do IRPF que os contribuintes adican estes fins en Galicia. A proposta da Consellería de Cultura, hoxe acordamos unha nova edición, convocaron unha nova edición do programa Xuventude Mentoring para mellorar as oportunidades laborais de mozos entre 18 e 30 anos. Con esta nova convocatoria, 1 millóns de euros, pretendemos beneficiar a 250 mozos e facilitar a transición nunca doada entre a vida académica, os estudios que cada un
decidiu facer a primeira experiencia laboral, a incorporación ao mercado de traballo. Pois como? Pois a través de dispoñer de mentores, orientación que orientan e asesoran a estes rapaces e rapazas, tamén facer actividades formativas para mellorar as competencias adquiridas de xeito académico e tamén celebración de eventos networking e visitas ás empresas que teñen expectativas de poder contratalos. Xa digo que esta é unha convocatoria que se ven facendo dende o ano 2021 e ata agora se beneficiaron ao redor de 750 mozos e mozas galegas, na maioría dos casos, xa incorporados gracias a este programa ao mercado laboral. Varios acordos da Consellería de Emprego. O primeiro, transformar xa en algo máis estable o que ata agora foi un programa piloto que nestes momentos, ademais, adquire especial relevancia, que é o programa piloto para formar a persoas migrantes en sectores nos que hai unha especial demanda de man de obra. O obxectivo, cando empezou esta experiencia piloto, era doble. Por unha, que estas persoas poderan obter unha autorización de residencia e traballo a través da formación por arraigo. Isto era o primeiro paso necesario, non tiñan ningún tipo de permisos, e tamén, como decía, facer fronte á escaseza de traballadores que hai en algúns sectores. O programa, que xa digo, era piloto a toda agora, tivo moi boa acollida, e un centenar de migrantes participaron nesta primeira edición e tiveron formación sobre hostelería, atención sociosanitaria, construción ou traballos no medio rural, que son os sectores onde poden ter máis empregabilidade. O 100% destes máis de 100 migrantes obtivo o permiso de residencia gracias a este programa de formación por arraigo e a día de hoxe, con datos da Consellería de Traballo, o 70% acadou un traballo con carácter indefinido. Por lo tanto, é certo que un número reducido, esta é unha fórmula que funciona, unha fórmula que creo que ten que ir na solución do que demanda a Xunta de Galicia e hoxe, por lo tanto, acordamos ampliar o número, serán algo máis de 150 migrantes, 1 millón de euros, para seguir con esta formación. Ímolo facer a través de un convenio con 3 entidades que traballarán na inserción laboral, primeiro na formación e logo na inserción laboral destas persoas. Decía que hai máis acordos da Consellería de Emprego. O seguinte ten que ver co visto bo que o Consello da Xunta de Galicia lle deu unha nova convocatoria do programa destinado a favorecer a empregabilidade de persoas con discapacidade. Xa se fixo noutras edicións anteriores, a convocatoria que demos ao visto vose aumenta un 50% o número de beneficiarios. Pasaría de 50 da última edición a casi 100, entre 90 e 95 persoas con discapacidade intelectual en Galicia que se favorecerán desta iniciativa, 3,3 millóns de euros, que o que busca é que estas persoas reciban nos centros especiais de emprego formación sobre comercio, sardiñería, cociña, limpeza, servizos administrativos e despois que estes centros especiais de emprego se encarguen tamén da súa inserción laboral, ou ben, cando sexa posible, que é posible en moitos casos, no mercado ordinario de traballo, e senón nestes propios centros especiais de emprego. Pero o obxectivo fundamental é que teñan unha empregabilidade, por así decirlo, no mercado de traballo ordinario e xeral. E outro acordo de emprego ten que ver coa progresión no empeño da Xunta de Galicia en asustar a formación tanto de desempregados como de persoas que queiran mellorar o emprego que poidan ter nun momento dado e as demandas do mercado de traballo. Por lo tanto, ademais das fórmulas tradicionais, moitas deles ademais veñen condicionada polo orixen dos fondos, moitas veces fondos europeos, o que queremos é ter a maior flexibilidade posible para asustar a formación que se imparte coa demanda deses traballadores formados. E, polo tanto, hoxe acordamos unha iniciativa pioneira, 12,3 millóns de euros. Imos ser a primeira comunidade autónoma en contar cunha rede de centros de formación ou emprego, por así decirlo, de carácter concertado.
para explicarlo un pouco máis, son centros especializados nas áreas profesionais que agora teñen máis demanda de traballo, de traballadores e máis problemas para topalos. Pois forestal, agricultura, enerxías renovables, mantemento de máquinas electromecánicas, traballos no mar, conducción de vehículos por estrada, edificación, obra civil e, polo tanto, o que se trataría é de, a través desta rede de centros concertados, que a Consellería de Emprego poder utilizarlos como ferramentas para decidir nun lugar determinado e con bastante axilidade no tempo dar unha formación específica dirixida a unha demanda inmediata de emprego sin ter que someterse aos procedementos a veces demasiado encorsetados e con pouca flexibilidade para poder ofrecer formación. A formación sería de todo tipo, de obter certificados profesionais, que é a formación máis longa, se fora necesaria, certificados de competencias, a máis corta, 300 horas, e incluso as microformacións cada vez máis demandadas, empresas cunha nova liña de negocio, cun novo produto, que necesitan esa formación concreta. Pois ben, a través deste sistema de centros concertados, que ademais o faremos traballando coas patronais e os clústeres do sector, o que intentamos é que esa formación se poida convocar e executar dun xeito moitísimo máis áxil, ademais das canles e das estructuras e procedementos habituais para impartir esta formación. Consellería de Economía, hoxe acordamos a proposta da Consellería de Economía declarar un novo proxecto industrial estratégico, darlle esta categoría a futura planta de xeración e almacenamento de hidróxeno verde que as empresas Plug Power e Acciona Energía queren instalar en Arteixo. Estamos falando dun investimento de casi 50 millóns de euros no polígono de Morás para producir preto de 3.000 toneladas de hidróxeno verde ao ano. A previsión é que as obras comecen no ano 2025 e que estean rematadas e a planta operativa para non perder este tren, esta tendencia das novas enerxías na que todas as comunidades autónomas estamos embarcadas, por lo tanto, aproveitar as especiais condicións de Galicia, esta é a razón desta declaración deste novo PIE, e que no ano 2026 esta planta pode estar xa producindo hidróxeno verde. Con esta declaración de hoxe serían 9 os proxectos industriais declarados estratégicos en Galicia dende que se instalou esta figura. Cambio de asunto, a proposta da Consellería de Medio Ambiente. Hoxe acordamos un trámite que ten unha parte importante de trámite administrativo, trámite burocrático, pero que é necesario para seguir no camiño emprendido pola Xunta de Galicia para poder exercer as nosas propias competencias recoñecidas nunha lei impugnada polo Goberno e, como saben, validada de xeito prácticamente absoluto polo Tribunal Constitucional para xestionar o noso propio litoral en base á Lei de Ordenación do Litoral. Saben vostedes que, logo da sentencia do Constitucional, a Xunta de Galicia pusose en contacto co Goberno Central para que se producira a maior brevidade posible o traspaso dos medios materiales necesarios para exercer a competencia. Bueno, lóxicamente, o Goberno Central non se negou, a sentencia do Tribunal Constitucional é clara, pero levamos embarcados desde ese momento nun mareo administrativo, para decirlo rápido e claro, que demostra moi pouca vontade de desenvolver ese autogoberno que di o Goberno Central que está disposto a facer. Primeiro se nos dixo que nos dirixíramos a un ministerio. Bueno, primeiro se tardou en convocar calquer tipo tardou en haber calquer tipo de contacto, e non sería por falta de iniciativa da Xunta de Galicia. Demandamos o traspaso destes medios materiais. Pasaron 3 meses desde que se solicitou, como nos indicaron formalmente, a comisión mixta para este traspaso. Máis de 30 días dende que remitimos unha carta ao Ministerio en teoría correspondente. O que estamos vendo é un peloteo, un Ministerio nos di que cousa do outro, o outro que cousa do un, e a día de hoxe hai poucos avances nese sentido. Por tanto, o que fai a Xunta de Galicia é seguir traballando na parte que nos corresponde e por eso traemos este acordo hoxe, crear unha comisión interdepartamental que, unha vez que teñamos eses medios, é a que se encargará de coordinar a aplicación efectiva, esa con acordos concretos da Lei de Ordenación do Litoral en Galicia. Vai estar presidida pola Consellería de Medio Ambiente, estarán as diferentes consellerías afectadas, e aquí o que se trata é, canto antes, de poder elaborar e aplicar os plans de ordenación mariña, de loita contra a contaminación, medidas para ríos e praias, as autorizacións que procedan, en definitiva, desenvolver
o noso autogoberno en base a unha lei validada polo Tribunal Constitucional. Por tanto, seguiremos o noso camiño e seguiremos demandando que eses recursos materiais se trasladen, se fagan efectivos canto antes, como é debido outro incumprimento que se está producindo en respecto a unha lei e a unha sentencia moi clara, e senón, lóxicamente, tamén teremos que adoptar as medidas consecuentes dende a Xunta de Galicia para facer efectivo un dereito da propia comunidade autónoma. Cambiando de asunto, a proposta da Consellería de Facenda, hoxe aprobamos un anteproxecto de lei. En principio, pode parecer unha certa abstracción, pero que é moi importante, dado que ten moitísimas aplicacións concretas. Estou falando do anteproxecto de lei de Estatística de Galicia. Xa existe unha lei, ten 35 anos, e, polo tanto, é necesario, todo mundo se pode imaginar, actualizala. Cambiou moitísimo todo o que ten que ver con información, o tratamento de información en 35 anos. Hai novas fontes de información, o Big Data, a inteligencia artificial, todo o que era ciencia ficción hai 35 anos ou directamente descoñecido, ahora é unha realidade que ten que ter a súa transposición tamén normativa para o manexo de eses datos. Tamén aproveitaremos para avanzar e adaptar a normativa en materia de protección de datos e tamén para atender as demandas de nova información. Por exemplo, cousas que prevé esta lei é que xa directamente non sexa necesario solicitar absolutamente ningún datos cidadáns que xa estén nos rexistros administrativos. A toda agora non estaba, é certo que na práctica intentamos cumprilo, pero ahora unha lei xa establecerá que en ningún caso se poderá solicitar ningún dato que xa teñamos. Isto evita duplicidades, custes, molestias aos administrados. Tamén hai que, na recollida de datos, hai que ter en conta perspectivas que hai 35 anos pois non eran ou directamente non tidas en conta ou moito menos grado. Estou falando todo o que ten que ver coas diferentes idades, lugares de residencia, perspectiva de xénero na recollida de datos. Todo isto é importante tamén. E, por suposto, tamén garantir por lei a publicación de balde, sin coste, para calquera persona que quera acceder de moitos datos estatísticos que están a disposición da Administración, pero moitas veces non se poñen a disposición dos administrados e, por tanto, agora os medios permiten que moitísimos destes datos poidan ser postos a disposición dos cidadáns, pois evitando algunhas prácticas con estes datos que, dende logo, calquera administración debe impedir. Cambiando de acordos, últimos 3 acordos, o último o exporado ao Conselleiro de Educación. O primeiro é de Sanidade, ten que ver co proxecto Xenoma Galicia, do cal xa temos falado en anteriores ocasións, e que saben que se trata dun proxecto de investigación pioneiro a nivel mundial, como moitas das cousas que están facendo en biomedicina e en bioquímica en Galicia, e o que pretende é secuenciar o ADN de 400.000 galegos, é dicir, un 15% casi da nosa poboación, para aproveitar todas as enormes potencialidades que ten agora mesmo a investigación en xenética, aplicadas ás novas tecnoloxías de inteligencia artificial, para detectar enfermedades antes de que aparezcan e para dar cos tratamentos máis axeitados para evitar ou ben a aparición destas enfermedades ou para tratarlas moi eficazmente. Por tanto, hoxe autorizamos poñer en marcha a fase inicial, a fase de pilotaxe deste proxecto Xenoma Galicia, que vai supoñer que xa de xeito inmediato se tomen mostras de ADN a 2.000 cidadáns galegos entre 35 e 70 anos. Isto vai supoñer 2,5 millóns de euros e vaise avaliar con estes primeiros datos que se tomen pois os riscos e as predicións agora de padecer 4 enfermidades de carácter hereditario, que son o cancro de mama, o cancro de ovario, o síndrome de Lynch, que está detrás de moitos cancros de colon, e a hipercolesterolemia familiar. Xa digo, este é un proxecto pioneiro a nivel mundial que se vai desenvolver en Galicia, que ten moitas implicacións, digo, agora da súa tramitación, e que arranca con esta primeira toma de mostras de ADN a 2.000 cidadáns e que está, ao final, detrás desa medicina personalizada pola que temos tamén apostado moi seriamente en Galicia. Pero o último acordo, a proposta da Consellería de Medio Rural, ten que ver coas medidas que a Xunta de Galicia, en base a un informe que tamén presentou a Consellería de Medio Rural, vai tomar para apoiar as
denominacións de origen, especialmente algunhas delas, onde están concentrados a maior parte dos problemas, que se están producindo pola xestión dos excedentes de viño. É certo que hai unha baixada xeral do consumo de viño, especialmente de algúns tipos de viño tinto especialmente. É certo que non é igual en todas as zonas e é certo que a Administración ten que botar unha man, pero tamén é certo deste informe que o sector ten que facer unha reflexión seria sobre as novas tendencias do mercado e sobre as novas maneiras de seguir colocando un produto excelente como é o viño en Galicia nas súas 5 denominacións de orixe. Non é un problema só de Galicia, estáse producindo noutras zonas de España e noutras zonas de Europa e do mundo, pero, lóxicamente, a Xunta de Galicia e os galegos nos corresponde atender o que sucede aquí, con varias medidas. A primeira é a excepcional das axudas para a chamada destilación de crise, acaba de autorizarlo, porque hai que autorizarlo en cada caso concreto a Comisión Europea, irá dirixida ás adegas da Ribeira Sacra e serán 500.000 euros de fondos propios da Xunta de Galicia destinada a unha orden de axudas para axudar na destilación de crise. Pero non vai ser a única medida. Estamos falando da Ribeira Sacra, por facer un resumen xeral, eses 22 millóns de euros que varias consellerías estamos destinando a promoción dunha zona onde o viño é un elemento fundamental. Isto irían destinados á zona e medidas concretas relacionadas coa viticultura. Serían os 2 millóns de euros para unha nova axuda que os aprobamos dirixida á conservación do paisaxe vitivinícola, que iría directamente destinado ás adegas que fan a chamada viticultura heroica, con uns especiais costes e dificultades, e para elo destinamos 2 millóns de euros nunha convocatoria de axudas que se distribuirá antes de que remate este ano e axudar as bodegas que están neste especial tipo de produción que se concentran, como saben, prácticamente na Ribeira Sacra. Tamén ampliaremos a formación e divulgación das posibilidades de axudas que existen agora mesmo en base á PAC, a Política Agraria Común, e dos que moitos viticultores da Ribeira Sacra, para isto haberá un asesoramento especial a partir de agora, podense beneficiar. Estou falando das axudas para, por exemplo, o ecorreximen de cultivo leñoso en terreos con pendente. Isto é unha liña específica que se pode extraer da PAC con axudas económicas, pero que a día de hoxe están solicitando só o 28% dos viticultores da Ribeira Sacra que se están beneficiando das axudas da PAC. Por lo tanto, está claro que compre unha maior difusión e axuda á hora de facer estas solicitudes. E tamén a isto se engadirán, isto é para todas as denominacións de origen e, por lo tanto, tamén para a Ribeira Sacra, supoño que esta vez dun xeito especial, as axudas aos adegueiros para financiar os xuros dos préstamos que se poidan pedir de cara á recollida da uva, a vendima, que está a punto de escomenzar en todas as denominacións de orixe. Estos foron ano pasado 2.100.000 euros, poderían ser ampliables en función das demandas, e isto tamén será unha axuda importante para os viticultores da Ribeira Sacra. En definitiva, un apoio transversal con medidas específicas da Consellería de Medio Rural e que se dirixen a manter o excelente estado xeral agora mesmo da viticultura en Galicia e axudar ali onde pode haber máis dificultades, como pode ser neste momento na denominación de origen a que me estaba referindo. Insisto, tamén este informe que dá pé á aprobación destas axudas fai tamén unha especial incidencia na necesidade de facer unha reflexión para tomar medidas de cara ao futuro. E o último acordo, a proposta da Consellería de Educación, que agora explicará máis polo miúdo o conselleiro, foi o que nos levou a darlle visto prace a reforzar os colexios e institutos galegos de cara a este curso que está a punto de descomenzar con 400 profesores e profesoras adicionais. Esta medida enmárcanse dentro das que contén o Plan Mega de Mellora Educativa. Son casi 77 millóns de euros para beneficiar a 400 centros educativos neste curso escolar e que é froito dos acordos do acordo histórico, que ademais despois divide en varios acordos concretos. O acordo histórico, digo, que o que se chegou coa maioría dos sindicatos, recordarán, para mellorar o ensino en Galicia hai uns meses, e tamén das avaliacións
que se fixeron durante estes últimos meses, tanto en primaria como na ESO, en no que se detectaron necesidades que agora son atendidas con este plan de 77 millóns de euros. Ao final, trátase de poñer a disposición da educación en Galicia todos os recursos posibles para seguir avanzando nunha educación equitativa, eficaz e que prepare os galegos do futuro. Dou a palabra agora ao conselleiro para que explique máis polo miúdo esta conta. Bueno, gracias, presidente. Moi bons días a todos e a todas. O pasado venres tiven a honra de comparecer xunto co meu equipo nunha rolda de prensa para presentar as principais novedades e liñas de traballo do próximo, do xa curso actual. Decíamos naquel momento que este curso iniciábamos quizás a maior modernización do sistema educativo dos últimos 30 anos, tanto desde unha perspectiva organizativa como consecuencia da aplicación dos acordos acadados cos sindicatos na asignatura que tivemos no mes de outubro, como tamén para facer frente a unha serie de retos, a unha serie de desafíos que é necesario afrontar, adiantarse en gran parte a eles, xa para entrar no segundo cuarto do século XXI con eles orientados e perfectamente organizados. Na presentación do venres centrámonos fundamentalmente en aspectos de tipo organizativo, do diseño da estructura do sistema educativo e xa adiantábamos tamén que tiñamos en marcha, que estábamos traballando nunha serie de plans e programas para implementar nas aulas a partir deste momento. Pois ben, hoxe teremos ao Consello o primeiro deses plans, como acaba de anunciar o presidente. Trátase do Plan MEGA, Plan de Mellora Educativa de Galicia, que é o resultado dunha revisión, da ampliación do diseño de novos programas de reforzo educativo que se van a desenvolver no conxunto das aulas galegas. Este plan nútrese, desenvólvese en base a dous pilares. Por unha parte, o que ten que ver co desenvolvemento do acordo que asinamos cas organizacións sindicales en outubro do ano pasado e que fixa o marco organizativo, o marco estructural do ensino galego para as próximas décadas. E a segunda, son as avaliacións de diagnóstico que realizamos o pasado mes de abril e que permiten que cada centro se autoavaríe, este avariado, coñezcamos os resultados desta avaliación e poidamos identificar aqueles aspectos nos que se pode mellorar. Estas probas de avaliación se tiveron un alcance censal, se desenvolveron nos alumnos de cuarto de primaria e segundo da ESO e, como consecuencia das mesmas, cada centro educativo recibeu un informe individualizado que lle permite analizar as súas fortalezas e as súas debilidades, en que funcionan ben, en que funcionan regular e en que funcionan menos ben. A partir de aí, os centros van a realizar un plan de mellora e para iso a Xunta de Galicia vai poñer a disposición dos centros unha serie de recursos e de programas que son precisamente os que se recollen en este plan MEGA. As grandes cifras: é un plan a 4 anos, está dotado de máis de 77 millóns de euros hasta o ano 28 e inclúe a contratación inicial de máis de 400 profesores. Pero tamén hai unha serie de baterías, como poden ser axudas de diferente tipo, diseño de materiales, formación de profesorado, que están orientados fundamentalmente a reforzar o proceso educativo nos nosos centros. Que queremos? É obvio, queremos mellorar o sistema educativo, que cada alumno poida desenvolverse, poida avanzar dentro do sistema e por agregación o conxunto da educación galega. Para isto, traballaremos nunha serie de aspectos. Primeiro, vamos a buscar un aprendizaxe máis personalizado, con apoios, con atención ás necesidades educativas especiales. Vamos tamén a reforzar as competencias clave, fundamentalmente as competencias de carácter lector, as de carácter vencelladas coa lingua, e tamén as competencias matemáticas. Vamos dar tamén atención a todo tipo de diversidade, entendida como unha oportunidade, como unha riqueza, e tamén a inclusión e a convivencia, porque ambos conceptos
forman parte pois, do modelo de referencia que caracteriza a Galicia e, por suposto, fortalecendo a formación do profesorado, que é, quizás, a clave máis significativa que permite entender o éxito acadado por Galicia pois, nos últimos anos. Como imos a facer? Vámonos a facer a través do desenvolvemento de 6 programas. 4 programas completamente novos, 2 programas que son a evolución, a transformación de programas xa existentes. Destos 6, 2 van incidir especialmente no alumnado con discapacidade o máis vulnerable da perspectiva tamén social dos nosos centros, e isto vai a supoñer un montante de 400 profesores que vamos a dedicar a estes 2 proxectos. O primeiro é o programa Promociona, un programa absolutamente novedoso, que está orientado ao alumnado con necesidades educativas especiales e que o que busca é consolidar unha situación xa boa desde a perspectiva de inicio para Galicia. Galicia está considerado por o propio Ministerio como o sistema educativo máis inclusivo do conxunto de España. Obviamente temos feito moitas cousas, nos quedan moitas cousas por facer, pero podemos estar orgullosos do traballo feito nos últimos anos nos nosos centros. Este programa é consecuencia directa da nova ponderación que se establece no acordo asinado cos sindicatos para os alumnos con necesidades educativas especiales. É unha medida absolutamente pioneira, por a cual un alumno que ten un certificado de discapacidade pondera a hora de confeccionar a estructura educativa por 2 ou por 3, co cual garantizamos que haya unha mellor atención tanto para él como para o resto de alumnos que conviven nas aulas ordinarias con este tipo de alumnos. É unha medida pioneira en España, nunca antes se fixo, e todo isto vai estar acompañado de un reforzo de novos docentes para dotar aos centros dunha atención máis personalizada e posibilitar que aqueles alumnos con necesidades educativas especiales poidan seguir tirando para arriba e que tamén haya unha mellor atención para o conxunto do alumnado. Durante o verán estivemos evaluando, estivemos analizando as necesidades de profesorado, as necesidades tamén plantexadas por os centros educativos, e esta mesma semana vamos a facer un chamamento aos profesores que se van a integrar en este programa Promociona, para que o 11 de setembro, é dicir, cando comece o curso escolar, estes profesores estén xa nas aulas para garantizar a atención educativa. O segundo destes programas orientado aos alumnos con máis dificultades é o programa PROA, o programa PROA Plus. Este é un programa xa tradicional, xa é coñecido, pero é unha ferramenta moi valiosa, moi apreciada polos centros e que posibilita que os centros reciban máis especialistas en 2 cuestións moi importantes. Por unha parte, audición e linguaxe e, por outra parte, pedagogía terapéutica, os que se chaman no argot AEDES e PTs. Esta mesma semana vaise a publicar a convocatoria ao amparo do PROA Plus, que coa intención de que os profesores estén no mes de outubro xa nas aulas e van estar orientadas, dirixidas a aqueles centros que teñen unha maior porcentaxe de alumnos vulnerables, tanto da perspectiva social como de outro tipo de perspectiva, con un obxectivo básico e fundamental que tamén caracteriza o ensino galego, que é o reforzamento e a importancia que lle concedemos á equidade e á xeración de igualdade de oportunidades. Outros 2 programas dentro deste Plan Mega están orientados a potenciar as competencias clave, neste caso a competencia lectora e tamén a competencia matemática. Neste caso, no ámbito da competencia lectora, vamos a diseñar, vamos a preparar unha serie de baterías de accións que, en torno a biblioteca escolar e en torno ao fomento do hábito da lectura, o que pretendemos é que o alumno, a alumna, teña unha maior comprensión lectora. É algo fundamental para poder comprender todo o que ten que ver co sistema educativo. O segundo programa dentro deste ámbito vai pensado para o reforzo da competencia matemática, que é tamén unha competencia básica e fundamental que é transversal a un número tremendamente significativo de asignaturas e de conceptos e de coñecementos que o alumno traballa na propia aula. Ambos programas, o Plan de Comprensión Lectora e o Plan de Matemáticas, de reforzo da comprensión lectora e de reforzo das matemáticas, estarán listos, neste caso, antes de fin de ano.
O quinto programa, que é un programa completamente novo, é un programa orientado a favorecer a integración dos alumnos estranxeiros no sistema educativo galego. Galicia, nestes momentos, ten unha dobre realidade. Por unha parte, ten un número en torno ao 6%, 21.000 alumnos estranxeiros nas nosas aulas. Somos, dentro de España, unha das comunidades autónomas onde menos alumnos estranxeiros hai, pero, por outra parte, somos os que máis estamos medrando. Isto que nos leva? Nos leva a pensar e a reflexionar que no futuro se vai incrementar o seu número e queremos, de algún xeito, facer un sistema de acollida dentro do marco educativo para que se poidan desenvolver e poidan ter todas as oportunidades que lle aporta unha boa educación como é a educación galega, tanto do ámbito de infantil, dos niveis máis baixos, hasta o ámbito da formación profesional en Galicia. En este caso, vamos a preparar, estamos traballando xa nun programa que o que quere basicamente é favorecer a acollida e actuar naqueles aspectos que poidan dificultar, por unha parte, o seu desenvolvemento educativo, fundamentalmente a lengua naqueles que non son hispanofalantes, e tamén para reforzar aquelas competencias onde detectamos que teñen unha maior debilidade formativa para que poidan estar nunha aula, en calquera aula, e estar en igualdade de condicións co resto dos alumnos. Este programa, como xa dixen, se vai a presentar neste trimestre, pensamos que entre finais de outubro e principios de novembro, e é un programa que está pensado fundamentalmente para adiantarnos a un previsible aumento das datas ou das cifras que din antes. Xa por último, o sexto programa é o programa que denominamos Centros Referentes. Este programa é unha evolución do tradicional proxecto de contratos-programa que existe xa no sistema educativo galego. Introducimos unha serie de cambios, ou actualizamos, ou reenfocamos, e o que queremos con eles é lograr unha red de centros que, en base a uns principios que se van a traballar, pensemos na igualdade, na convivencia, na inclusión, pensemos tamén no reforzo ao mesmo tempo das competencias lingüísticas, das competencias matemáticas. O que pretendemos con isto é que dentro da red de cada desta liña de traballo existan unha serie de centros referentes que destaquen polas súas boas prácticas e compartan estas boas prácticas co resto de centros educativos de Galicia. Este programa presentarémolo neste mes, a finais de setembro, faremos xa a presentación do mesmo e comenzaremos a traballar en esta línea. En definitiva, xa remato, como se pode ver, son moitas iniciativas diferentes, complementarias, que aportan unha visión integral ao conxunto do sistema, que están pensados para facer frente aos grandes retos que a sociedade actual ten por diante, retos tecnolóxicos, retos demográficos, retos sociales, retos laborales, retos para potenciar a sostenibilidade constructiva. Iremos desenvolvéndose en base ao calendario presentado. De feito, mañá mesmo tamén vamos a ter unha xornada de presentación deste plan a diferentes profesionais do sector educativo para que comenzar a traballar co mesmo e empezar a súa divulgación, e decir que nunca houbo un inicio de curso cunha batería tan ampla, tan variada, con tantas novidades como o actual curso. Por unha parte, as reformas estructurales que se están introducindo como consecuencia da aplicación do acordo asinado en outubro, e, por outra, toda a serie de programas, proxectos, plans que están orientados a preparar ao noso ensino, a preparar aos galegos e as galegas de mañá para facer frente aos desafíos e aos retos que temos hoxe encima da mesa. En definitiva, é o proceso de modernización, o proceso de transformación máis grande que estamos a vivir nos últimos 30 anos e que vamos a desenvolver cunha perspectiva integral no conxunto do sistema, co obxectivo básico e fundamental de mellorar a calidade educativa, mellorar a equidade de un sistema que, se algo ten destacado nos últimos anos, é por ser xa un sistema de
boa calidade, un sistema equitativo e un sistema que xenera igualdade de oportunidades, pero que, obviamente, os cambios que existen no noso entorno nos obrigan sempre a seguir millorando, a seguir avanzando, a non dormirnos nos laureles e a presentar iniciativas como a que acabamos de presentar en este momento. Por a miña parte, nada máis. Hai algún tipo de pregunta? Boa tarde, conselleiro. Era unha pregunta, unha dúbida. Falaba de 400 novos profesores que se incorporarían. Era para saber, sería para o conxunto dos 6 programas do plan de mellora ou para os 2 dedicados ao alumnado con necesidades especiais? Para os 2 primeiros, para o Promociona e para o PROA. Sí. Unhos empezarán o do Promociona o 11 de setembro, se fará nesta semana os chamamentos, e no PROA se fará a convocatoria para que estén en outubro nos centros. Pois moitas gracias. Boas tardes, presidente. Chegado o mes de setembro e sen data aínda para a conferencia de presidentes, non sei que escenario prevé vostede para o diálogo co presidente do goberno ou cos membros do goberno central sobre algúns proxectos pendentes en Galicia, infraestructuras ou do tan comentado, a reforma do financiamento autonómico. Sí, bueno, efectivamente, chegado o mes de setembro e solicitadas hai meses a correspondente reunión, seguimos sin resposta, insisto, despois de esa carta asinada de puño e letra polo presidente do goberno, onde decía que esa reunión tería lugar, polo que se despendía da carta, en datas máis próximas ás que estamos vendo agora, que son ningunha a día de hoxe. Mentras, saben, xa houve reunións co Lendakari, que acaba de tomar posesión, co anterior o actual presidente da Generalitat, seguimos esperando. Por lo tanto, eu vou seguir insistindo, porque creo que a miña obriga, e tamén debería ser a do presidente do goberno, manter esa reunión comigo e supoño con outros presidentes de comunidades autónomas, eu coñezo os casos do Partido Popular, que tampouco foron atendidas. Por lo tanto, o seguirei solicitando e seguiremos insistindo diante dos correspondentes ministerios. Os membros do goberno da Xunta de Galicia están facendo tamén no atendemento dunha serie de obrigas que son necesario atender para Galicia e que tampouco se está facendo. E cando proceda tamén o farei eu directamente. Tamén o estou facendo cada vez que teño ocasión, pero eu creo que esa reunión co presidente do goberno é obrigada. De xeito individual, comigo, eu pedín, sobre todo despois de ter recibido os outros dos presidentes autonómicos que accederon despois de Galicia, porque as eleccións foron despois, e despois está esa conferencia de presidentes da que volveron a falar durante o mes de agosto, xa empezou o mes de setembro, xa arrancou a actividade política e administrativa a todos os efectos e seguimos sin saber absolutamente nada, máis alá de que o presidente do goberno sigue incumprendo a normativa dictada por o propio goberno. Boa tarde, presidente. Unha pregunta breve. Como valora vostede que a Xunta adxudicase o control das obras do Hospital Álvaro Cunqueiro a empresa dunha antiga viceconselleira do Partido Popular de Madrid? Gracias. Pois mire, a verdade é que descoñezo esa adxudicación e calquera outra que teña que ver con aspectos desa Constitución, digo, adxudicatarios concretos, lóxicamente. En todo caso, o que lle podo decir, e deso estou seguro, é que calquera adxudicación que se fixera se fixo despois de cumprir toda a normativa e con todos os informes técnicos. Boa tarde, presidente. Eu queria preguntar pola postura que vai levar a Xunta nesa reunión, se chega a ver co presidente Sánchez ou noutra co Ministerio de Facenda, se ofrece a condonar a débeda de Galicia, se vai ser a favor ou en contra. Gracias. No, a mí xa me gustaría falar de todo iso co Goberno Central e, por suposto, co presidente Sánchez, pero para falar de financiamento está a conferencia de presidentes que lle seguimos pedindo, e volvo a resposta anterior, e probablemente porque o presidente Sánchez sabe que se nos convocara tería que falar diso, do que está
facendo respecto ao concerto económico coa Generalitat de Cataluña, por iso non nos quere reunir. Por tanto, se queren falar de financiamento, temos que sentarnos todos, que o que imos facer os presidentes do Partido Popular o vindeiro venres e o que tiña que estar facendo con todos os presidentes e presidentas autonómicos o presidente do Goberno. Eu decía outro día no inicio do curso político Partido Popular en Cerdedo Cotobade, dende logo eu agardo, e estou seguro que os meus compañeros así o farán, meus compañeros digo presidentes e presidentas autonómicos do Partido Popular, e dende logo eu, como presidente da Xunta de Galicia, non vou caer nese intento, non sei se van a intentar con Galicia, dende logo, se o queren facer, xa digo, por adiantado que non lle vai servir de intentar ir falando unilateralmente destes temas económicos sin antes reunirnos a todos sobre o financiamento. Iso que vai intentar o Goberno simplemente para que ao final acabemos admitindo como algo admisible ou como algo normal o concerto coa Generalitat de Cataluña. Por lo tanto, non, se queren falar de financiamento, primeiro falamos todos e despois falamos tamén do que lle convén a Galicia. Por suposto, se me chaman irei, pero será para decirles eso. Dende logo, se hai recursos económicos para atender necesidades, eu teño moitísimas propostas para facerlle ao Goberno Central máis alá dunha oferta que lle fixeron a Cataluña, porque Cataluña non necesitaba por unha moi mala política económica, un endebedamento masivo e irresponsable durante estes últimos anos. Galicia non incurriu en eso, por lo tanto, o problema de Galicia non é a condenación de deuda. Temos outras necesidades, outros problemas. Se hai recursos, estou disposto a decirlos. Outra cousa é que me teñen que escoitar, primeiro a todos e despois a Galicia. Boa tarde. Sobre a chegada de persoas migrantes a Galicia, queríalle preguntar se non cree que usar expresións, cito as súas palabras, como decir que hai un aluvión sen criterio de chegada destas persoas, non pode estar xerando alarma entre a poboación. E, por outra banda, se está desbordada Galicia pola chegada destas persoas. Gracias. Bueno, alarma pode crear a constatación por parte da poboación cada vez é máis evidente da falta dunha política migratoria por parte de que ten que tela e coordinarnos os demais, que o Goberno Central ten as responsabilidades primeiras e fundamentais. Fronteras exteriores, relacións internacionais. Un presidente do Goberno como Pedro Sánchez que un día foi a un país nunha xira sobre estes cuestións a decir unha cousa e o seguinte a decir a contraria, no seguinte país, claro que pode crear moita alarma sobre un tema que ten moitísima repercusión. Aluvión no sentido de que están chegando persoas ao noso territorio sin ningún criterio, se hai un criterio que nos lo expliquen, lóxicamente. Sempre dixen que necesitamos saber as cousas con antelación, con planificación, pois para facer cousas como as que acabamos de facer un dos acordos deste Consello, e recordo que era atender a estas persoas que chegan así e intentar darlles o futuro que merecen, o futuro o que aspiran e o futuro que veñen buscando. Por tanto, se sabemos con moi pouca antelación, e volvo a decir, o delegado do Goberno me está suministrando, creo que con absoluta lealdade, a información que lle dan a él, outra cousa é que lle dan a información que lle dan, e, por lo tanto, así é moi difícil cumprir este objetivo. Tanto eu non vexo ningún criterio na distribución que se está facendo, máis alá da disponibilidade de prazas hoteleiras nun lugar concreto, e non vexo, se o hai, dende logo, non nos lo contan, e supoño que deberíamos sabelo, aí está, acaban de ver que temos capacidades para axudar, non nos contan que se pensa facer con esas persoas, cales son as perspectivas, máis alá da esperanza, probablemente, que ten o Goberno Central de que acaben desaparecendo do territorio e vayan donde poidan e donde sexa posible. Por tanto, creo que esa non é ningunha solución. A falta de criterio en xeral e sobre os casos concretos é cada vez máis evidente. Se agora mesmo estamos, a pregunta, perdón, era si Galicia está desbordada. No, neste momento non, en absoluto. Non pusemos máis alá da falta de información e da falta de criterio, en ningún caso nos negamos ni dixemos que aquí non cabía unha persoa máis e, por tanto, que non trouxeran máis persoas. En absoluto, que queremos atendelas ben. Si siguen vindo sin estes criterios e sin esta planificación, non será posible atendelas ben e, ao final, se desbordarán as capacidades que temos para poder facelo, pero que queremos facelo.
Bos días, presidente. A vista das circunstancias que se narran nesta roda de prensa co goberno, o feito de que non haxa reunión con Pedro Sánchez, o recurso da lei de amnistía, etc., considera vostede que a relación co goberno estivo en algún momento peor do que está agora mesmo? Preguntarse tamén se considera que hai tempo para reconducir o xito de reconducila a vista de que tamén en Cerdo de Cotobade dicía o xefe da oposición que o goberno estaba xa nos seus últimos momentos, nos minutos de desconto. Sí, me terán vostedes escoitado decir varias veces que eu estou desexando, a verdade é que son moi poucas, escasísimas as ocasións en que podo facelo, desexando recoñecer acertos do Goberno Central en Galicia pola conta que nos trae, e porque a miña obriga, e tamén, se mo permiten, a obriga do Goberno Central. Creo que dimos unha boa mostra desa vontade cando estivo aquí o ministro de Fomento, o señor Óscar Puente, cando veu aquí a facer ese viaxe inaugural duns trens que logo resultaron ser un auténtico desastre. Non escoitarían críticas, dende logo non escoitaron críticas nin de min, creo que ningún membro do Goberno da Xunta de Galicia, máis alá de pedir que canto antes se corrixiran estes fallos. E creo que era unha crítica fácil cando todos os días, ahora xa, ata eso consideran que está normalizado. Fallos constantes e continuos. Bueno, despois de ver estes días esa reacción, eu falaba de chulería, e creo que é o que todo o mundo entende perfectamente, e que creo que moita xente concorda, dicindo que nunca estivemos millor, por exemplo, nos trens, algo tan palpable que é o contrario durante este verao, que non temos motivos de queixa. Home, un ve que, dende logo, este tipo de manifestacións, este tipo de actitudes, con algunhas outras comunidades autónomas non se atreven a telas. Xa sabemos todos con cales, con aquelas que consideran que son imprescindibles respecto dos apoios parlamentarios para manterse onde están. Por tanto, isto cada vez se vai degradando máis e cada vez frente a reunións que non se producen, cartas que non se contestan ou se contestan en sentido negativo àquilo que se acordou nas reunións, peticións que non teñen ninguna resposta, teñen resposta negativa. Eu creo que isto, dende logo, non vai a mellor, sino todo o contrario. E eu, dende logo, por eso quero ser recibido polo presidente do Goberno, quero intentar reconducir todo isto e que todo o mundo teña claro, por encima de calquera outra cousa, están os beneficios para a comunidade autónoma que eu teño a honra de presidir. Por tanto, se o Goberno Central tomara boas decisións para Galicia, eu non tería ningunha dúbida en recoñecelo e colaborar por encima de calquer outra cousa, por encima de calquer outra situación ou por encima de calquer outra circunstancia. Buenas, presidente. Yo quería preguntarle el recurso de anticonstitucionalidad, ¿cuándo se va a aplicar? Si ya se ha aplicado, si ya está en marcha. Y después quería hacerle una pregunta sobre el señor Abascal del partido Vox. Ha vuelto otra vez a atacar a su partido, al Partido Popular, diciendo que es otra vez la gran estafa de España. Quería preguntarle qué opina, porque también ha dicho que mientras el señor Feijóo hace oposición, también pacta a la vez con Sánchez. Gracias. Sí, bueno, el recurso, esto parte de un proceso. La primera decisión de recurrir se toma cuando se pide el dictamen al Consejo Consultivo de Galicia, acaba de ser emitido y hoy lo que hicimos en el Consejo de Asuntos de Galicia fue tomar el acuerdo de presentar ese recurso. Por lo tanto, ahora quedan las últimas formalidades. Creo que el plazo se agotaba el día 9 de septiembre, es decir, la próxima semana, y por lo tanto era necesario tomar el acuerdo en este Consejo, es un acuerdo de Consejo de Asuntos de Galicia, y se presentará, insisto, hecho los últimos trámites que todavía falten antes de este 9 de septiembre. Y respecto a otra pregunta, mire, el señor Abascal supongo que debe estar muy nervioso con las encuestas que se van publicando, donde se ve que cada vez tiene menos apoyo electoral y al mismo tiempo crece el apoyo del Partido Popular. Yo, al señor Abascal, yo echo mucho de menos desde la situación, siempre digo afortunadamente, que tenemos en Galicia, donde Vox no tiene ninguna representación institucional, un solo concejal, es toda la representación pública que tiene Vox en Galicia, le diría que cada vez veo que sus actitudes y sus posicionamientos benefician más al Partido Socialista y perjudican esa intención de cambio que cada vez quieren más españoles. Por lo tanto, creo que se está equivocando absolutamente y creo que cada vez más personas en Galicia y fuera de Galicia, en el resto de España, lo están viendo con mucha claridad. Aquí lo hemos visto hace tiempo, en otros sitios lo verán más y no cada vez queda más claro que esa concentración de voto tan necesaria en el único partido que puede ser la alternativa de gobierno es lo que puede llevar a un cambio de gobierno en España. Boas tardes, presidente. Dúas cuestións. A primeira, os partidos da oposición reclaman unha comisión de investigación no Parlamento polos contratos da Xunta coa empresa Eulem.
Non sei se ve posible facilitar a creación desta comisión. E, por outro lado, sobre as políticas turísticas, hai críticas dos expertos que piden un debate, unha reorientación do modelo. Non sei se dende a Xunta se estaría disposto a repensar o modelo de cantos máis turistas mellor. Gracias. Sí, mire, levamos 6 meses, eu xa perdín a conta das comisións de investigación ou os amagos de comisión de investigación dos que fala a oposición. O teñen moi sinxelo. Teñen a posibilidade de presentar unha comisión de investigación que se celebre. O saben de sobra. Outra cousa é que encontran que no balbordo político e no lío e en facer ruido, en amagar e non facer, pois o mellor cree que teñen algún tipo de vantaxe. De logo, dende a nosa parte, absoluta tranquilidade, para iso está a democracia e para iso están os procedementos parlamentarios. Poden facelo, Si o anuncian e logo non o fan, a pregunta de por que isto pasa habería que facer ya, sinceramente, creo que a eles. E non a min, nin ao Goberno da Xunta de Galicia, nin sequera ao noso grupo parlamentario. Respecto á segunda pregunta, é un tema que me preocupa e creo que nos ten que preocupar a todos. Partindo da base certa, eu sou o primeiro convencido, ademais saben que as competencias de turismo residen directamente na presidencia da Xunta de Galicia, de que é necesario evolucionar cos tempos, é necesario plantexarse moitas cousas para que este gran recurso económico que é o turismo en Galicia, que está medrando, que está supoñendo a creación de moita riqueza e de moitos postos de traballo, pois o siga facendo con sentidiño, que tanto como decir con sustentabilidade, e que, polo tanto, sexamos capaces de manter todo aquilo que está facendo que teñamos cada vez un mellor posicionamento turístico. Por lo tanto, eu son o primeiro que digo que claro que hai que escoitar os expertos, claro que hai que mudar algunhas cousas, claro que hai que adaptarse ás novas maneiras de turismo, solucionar ou regular fenómenos que poidan estar salindo, pero iso, dende logo, non ten ningunha relación, máis ben o contrario, con algunhas actitudes nas que eu vexo incluso plantexamentos ideolóxicos dos de sempre, que creen que ninguén ten dereito a disfrutar máis que eles do que ofrece Galicia, esas manifestacións ferintes, despreciativas, que fan moitísimo máis dano do que algúns poden pensar, e non hai máis que salir fora de Galicia para escoitar algúns comentarios, e eu que quero mandar esa mensaxe unha vez máis de que toda esa xente que fala do turismo únicamente como un problema, que lle molesta que a xente que ven a vernos con respeto, con admiración, con cariño, todos esos lle molestan igual, eso é unha minoría en Galicia, moitas veces resposta a plantexamentos puramente ideolóxicos e non representan a maioría dos galegos, que somos xente hospitalaria, que creemos que nun turismo sostible, nun turismo con visión de futuro, está unha parte importante do noso desenvolvemento económico. Non a fundamental, ten que haber outras, por iso ese empeño en desenvolver tamén a política industrial, pero o turismo para Galicia é importante e, dende logo, esa imaxe que algúns pretenden dar de pobo hostil, de pobo que nos molesta, de pobo despreciativo e que mira por enriba do ombro a outros, eso non somos os galegos. Moi ben, moitas gracias.